Bueno, en este momento a residencia Valle Inclán atópase nun segundo concurso de acreedores para toda a plantilla, entón, polo tanto, vai a despedir a todos os traballadores que lle quedan en este momento, pero bueno, nós que desde o principio levamos reclamando para todos os traballadores todas as demandas que foron postas, pois son despidos nulos, estamos reclamando as cantidades que lle debe. En este momento adeudalle máis de casi 2 millóns de euros en salarios e indemnizacións ao conxunto dos traballadores despedidos, e bueno, nós entendemos que incluso este señor pois está malversando fondos, por eso a CIGA presentou en solitario unha querella no xulgado, pois contra os dous administradores, contra Enrique Martínez Núñez, que se encontra declarándose aquí nos xulgados de Cambados, máis contra Francisco Rodríguez Janeiro e contra a propia Consellería de Traballo e Benestar por malversación de fondos que viña destinados a xestionar a residencia, e este señor pois está apropiando indebidamente de todos esos fondos, non? Incluso, bueno, pois estes últimos días nos enteramos de que a conta que ten aberta o xulgado para ingresar os cartos que lle están dando os residentes que están na residencia, pois non se está desviando a contas personales del, e polo tanto non se está xestionando esa residencia, non? Entendemos que este señor, pois, a frente da residencia, o único que está facendo é, pois, aproveitándose indebidamente de cartos que non son del. Primeiro os fixo coa complicidade da Xunta de Galicia e da Consellería de Traballo, que era que lle estaba subvencionando 110 plazas públicas, e agora, unha vez que lle retiran esas 110 plazas públicas, pois está montando empresas interpostas para levar os cartos ao seu patrimonio personal, cando el está dicindo que el o fai por beneficiar aos ancianos e todo eso, cando realmente é mentira, porque o servicio que se está dando é bastante deficiente. Por lo tanto, nos entendemos que este señor hai que calificalo como culpable, por lo tanto, o seu patrimonio e a súa propiedades que poida ter teñen que ser para pagarlle aos traballadores os salarios que lle debedan, ¿no?